Ola, eu son María Xesús, pero todo o mundo me coñece como Susi Acuña. Eu son a xerente do Grupo Acuña ONS, que engloba empresas como Naviera Piratas de Navia, Casa Acuña na Illa de Ons, Camping Illa de Ons, Bioviaxes, Naveira en Vigo en Cangas e Pulpo de Ons. Gustaríame que se lembrase do meu traballo, que axudar a persoas, as mulleres que traballan comigo a conseguir os seus obxectivos, que levo como bandeira ONS, que é a terra onde me veu nacer, e quero dala a coñecer ao mundo como un lugar único e ideal, e que me gusta co meu traballo contribuir a mellora económica do meu entorno e das persoas que están ao meu alrededor. Mónica empezou de mariñeiro, despois foi patrón portuario e despois formouse durante 2 anos para ser patrón de altura. Medo medo ningún, o sea, onde si teñen que ter as ideas moi claras, si isto lle gusta. O mar é, a ver, pa aquí, pa baixura, no, pero pa altura, o mar é duro. Como pos homes, onde si é unha cousa tanto mutua, non? Onde si eu creo que ten que estar moi consensiados. Que dis que un título así on tal, home, claro, abre tantas portas en terra, no mar, como por aí adiante. Un cambio urxente para mellorar o traballo no ámbito que estamos nós. Hombre, o ben máis preciado é o tempo. Habría que ter políticas que axudaran máis a conciliación familiar, personal e profesional. Depois tamén faría cambios como máis empoderamento financiero. Eu coñezo moitas mulleres que queren facer proxectos novos e atópanse co problema da financiación porque son novas, ou mellor porque non teñen experiencia, espero que non sea porque sean mulleres. As novas xeracións que queran seguir os meus pasos, o primeiro sería pasión, é dicir, é importante facer o que che gusta, porque sempre que traballes e fagas algo que che gusta, valo a facer ben. O segundo é valentía, hai que ser valiente, moitas veces no camiño basta tropezar con cousas que non son agradables ni son boas, pero hai que seguir sempre adiante. O terceiro é traballo, esforzo diario, día a día hai que estar sempre loitando por aquilo que queres. E o cuarto creo que é importante que é a perseverancia. Non todo vai ser un camiño de rosas e hai que seguirlo sempre día a día, aunque tropeces, levantándote, continuando, loitando sempre por aquilo que queres, que soñas. Esta iniciativa de premios de FEMUPO valora moi positivamente porque dá a coñecer o traballo das mulleres e sobre todo en sectores que están subrepresentadas. Demostra que temos capacidade e que podemos desenrolar o traballo igual que calquera outra persoa. Este recoñecemento para mí supón un gran orgullo, unha gran satisfacción, que a xente valore positivamente o que me gusta facer. E sobre todo é tamén un compromiso para seguir sempre traballando e fortalecendo a igualdade da muller e o traballo da muller no meu entorno.